O mirador do Duque, desde o que se contempla unha das vistas máis espectaculares dos canóns do Sil, é máis seguro, máis amplo e máis atractivo grazas a reforma integral inaugurada polo alcalde de Monforte, presidente da Deputación, José Tomé. Ubicado no termo municipal monfortino, este miradoiro conta agora con dous puntos de observación. Un deles que amplía a plataforma que había antes ten un deseño moi actual cunha estrutura de aceiro volado sobre a ladeira, co que aumenta a sensación de valeiro. Outro punto que finaliza en plataforma semicircular está orientado de tal xeito que se pode gozar do espectáculo da exposta do sol sobre os canóns. A reforma adxudicada en algo máis de 50.000 euros foi financiada con fondos do Concello de Monforte e con axuda do Grupo de Desenvolvemento Local da Ribeira Sacra. Inclui un panel informativo e un acceso apto para persoas con mobilidade reducida ou en cadeira de rodas. Ademais, para potenciar este destino como reclamo turístico da Ribera Sacra, o presidente da Deputación responsable directo da área provincial de xestión territorial destacou que o acondicionamento da pista de acceso mirador foi realizada por un equipo de rego do Parque Móvil da Deputación.